convenio de metal. Solución. Convenio de metal. Solución. O seguimento da folga, como era de prever según a asamblea que fixemos ante no sindicato, foi un éxito, igual que foron os 4 xornadas que fixemos no mes de maio. Consideramos que estas xornadas, a de mañan e de pasado, van ser outro éxito rotundo. E como acordamos, vamos a ampliála a diferentes polígonos. Mañan toca noso polígono de Cerceda e o de Carballo. Esquinales! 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 Esta patronal non está capacitada para negociar, xa que non entende cales son as líneas vermellas as que estamos en este momento que non queren asumir, como é non a pérdida de poder adquisitivo, os famosos IPCs que teñen que ir a tablas, cando eles non queren que vayan. Temos pendiente de negociar a subrogación, entenden que poderíamos acercarnos moitos, porque xa non poñen limitación no número de traballadores a que podría afectar onde se fan as, os mantenimentos. Mañán temos piquete ás 7 da mañá no polígono de Berto, en Carballo, con salida de manifestación ás 11:30. Temos tamén un piquete ás 6:30 no polígono de Cerceda, diante de Fresno Metal. Consideramos que temos que seguir dando callo. Está visto que con esta patronal, con cada convenio do metal que teñamos que levar a acordo, vai ser con folgas. É imposible a día de hoxe chegar a algún tipo de entendimento. Convenio de metal! Así, así, ningún paso atrás. ¡Folga! ¡Folga!